A gala dos Premios Provinciais á Xuventude estivo marcada polo talento e optimismo de todos os participantes. Este evento naceu co obxectivo de poñer en valor o traballo da mocidade de toda a provincia e con eles volveuse a demostrar, un ano máis, a vontade destes mozos por cambiar o mundo. Nos precisamos un mundo, donde a xente xoven rache con un mundo que non respeta o noso planeta, que o está a pôr en un grave perigo. Temos a un planeta moi enfermo e xa non lle podemos poñer tiritas. Temos que facer unha operación de cambio total e está nas vosas mans. E ademais o facedes con valentía, coa alegría da mocidade, con esa garra, con esas ganas de cambialo todo. Os Premios Provinciais á Xuventude dividíronse en 7 modalidades. Na categoría de Iniciativa Social, o primeiro premio foi para Arte Calavera, polo seu proxecto Voces Ocultas. Esta entidade foi a gran triunfadora da tarde ao conseguir 4 galardóns polo seu proxecto Estudo Bonobo. Para nós, un reconhecemento deste tipo é superimportante. Levamos traballando no proxecto de Voces Ocultas desde fai xa, en realidad desde 2013, agora xa van 3 anos que levamos loitando por intentar facer un proxecto de expresión artística a través do que dicían aí antes, non? Eliminar ese prefixo dis e traballar centrándonos no que é a capacidade de cada persoa. Outro dos premios máis importantes da tarde foi o da categoría Educación en Valores. Este galardón foi a parar ao Instituto Illas de Ons polo seu proxecto Miserábeis. Miserábeis é un musical que fai unha revisión contemporánea e feminista da obra de Víctor Hugo e temos en escena a máis de 50 persoas da comunidade educativa, dende profesores e profesoras, alumnado, incluso conserxe, administrativo, todo o mundo participa neste proxecto, no que pusemos moitísimas doses de tempo, esforzo e ilusión, pero sen dúbida os protagonistas son os nosos nenos e nenas, que son ademais o noso orgullo, aos que temos que agradecerlle que nos deixaran compartir tanto tempo con eles dentro e fora das aulas e mirade ben estes rostros porque estes nenos e nenas van a cambiar o mundo. Nuria Casas, Brais Suárez, Claudia Gómez e Rosa Pardal gañaron os premios nas categorías de traballo musical, traballo literario e fotografía respectivamente. A gran novidade desta gala foi a inclusión dunha nova modalidade, a de deseño e moda, que foi para Ángel López Pérez. Para la gente que nos dedicamos a esto y queremos dedicarnos a esto, nos dejamos una cantidad de dinero bastante elevada para hacer lo que nos gusta y la verdad es que esto es un apoyo, sobre todo para mí que ahora voy a hacer mi colección de fin de máster y la verdad es que es súper importante. Outra das novidades deste ano foi este galardón, un premio elaborado pola Escola de Cantería da Deputación de Pontevedra.